Xesús San Luis Romero naceu o 9 de setembro de 1872 no Concello de Carballo. A súa historia é a dun obreiro, a dun político, a dun poeta e dramaturgo, a de quen sufriu o cárcere polas súas ideas. A historia dun home republicano, galeguista e progresista, que non quedou nin quieto nin calado. A escola leva o seu nome, o de Xesús San Luis. Foi un escritor moi importante. Eu xa o coñecía, mas xa aprendín cousas novas sobre el. O que? Vin a súa casa. San Luis Romero é fillo de Carballo, non? É fillo de unha xente que veu de Noia. De Noia sabemos que tiña unha importancia moi grande no curtido, non? Os zapateiros, non? Todo eso, e os seus pais eran deste gremio, e instalanse en Carballo, e non é unha casualidade, porque Carballo, na segunda metade do século XIX, colliu un auxe moi grande e atrai a moitísima inmigración, tanto galega, incluso como do exterior. Tivemos a sorte que nacera en Carballo. Eu, ademais, según contaron meus pais, vivín na casa do lado onde naceu el, circunstancias biolóxicas. Eu, durante pouco tempo, el viviu algún tempo máis entre nós, pero físicamente non o cheguei a coñecer, porque el xa despois foise para Santiago de Compostela, e o que sí é coñecemos a súa obra, non, o seu legado. E para un pobo como Carballo, que ademais necesita referentes permanentes, San Luis Romero é un referente actual. Símbolo dunha xustiza por un mártire redenta, a túa figura lenta nunha humilde religión, a que ves como se apouca cos empezos trafucados por homes desafogados que non teñen corazón. A importancia de San Luis estáse empezando a descubrir agora. Eu cheguei a este colegio, había unha compañeira que era Rosa Pimentel, que co seu marido intentaron promocionar un poquinho a figura, intentando que o nominaran algunha vez como candidato ao Premio das Letras Galegas. Non se conseguiu, Rosa foise de aquí, e eu quedeime un poquinho co seu testigo, dicendo, pero vamos a ver, é que hai que dar a conocer a este home, porque só se aprecia aquilo que se coñece. Empecéi a intentar presentálos como candidatos premios Carballes do Ano, Bergantiñán do Ano. Non o conseguín, pero polo menos a nivel político deberonse concienciar un pouquiño, e entonces fixéronlle o aniversario polo libro de O Fidalgo. Ora estamos celebrando o seu aniversario de nacemento, 150 anos. Estás impulsando un pouquinho máis a figura, cousa que nos complace moito. E a nivel de darlo a conocer aos nenos, pois, home, agora que estamos nunha biblioteca e que se fala moitísimo da animación á lectura, que mellor exemplo que de San Luis Romero, que non puido ir á escola hasta os 8 anos, que, sin embargo, aprendeu a ler, que iba ao Pazo de Vilar de Francos e metíase na biblioteca a ler libros que seguramente de infantiles tiñan pouco, pero que lle gustaba ler, entón, que mellor exemplo para nos alumnado. Desde creo, era na miña casa era o tío Jesús. O que pasa é que, bueno, eu nací no 52, el morreu no 66, bueno, aos 8 anos, o seu sobrinho, que era meu pai, morreu, entonces aí xa non recordo nada del máis que, bueno, despois que viñou unha tía miña, outra sobrinha del, que sí, tamén sempre falaba deso, do tío Jesús, bueno, da súa vida, nos contaba a súa vida, non? Que había estudiado, que estaba en Santiago, que, bueno, as cousas todas del, da súa vida, de que desde crío, o viaxe a América, a volta, en fin, eran cousas, pero eu era un crío, claro, non o cheguei a, creo que de pequeno, pero eu non me acordo del. Xesús foi tamén fillo da emigración. Con 20 anos, instálase na Arxentina, onde colabora co xornal El Eco de Galicia, baixo o pseudónimo O Mozo Bergantiñán. Tamén escribirá monólogos como O Xastra Aproveitado ou Pra que me enamorei.
10 anos despois, en 1902, regresa a Galiza. Hai que pensar que os centros galegos de América nacen en 1879, tanto de Montevideo como de Cuba, ¿no? Como o de Buenos Aires, e aí ten unha vida moi, moi, moi activa. Está en contacto continuo con Galicia. Nun deses anos, 1901, 1902, ven a Galicia pensando que veñen simplemente a facer unha visita, a estar ca familia, etc. Pero é cando toma xa a decisión de quedarse, ¿no? E bota uns anos en Carballo, hasta que decide instalarse nunha medida definitiva nun pequeno obradoiro que ten en Santiago de Compostela. E aí é onde vai comenzar tamén, paralelamente, esa vida, digamos, profesional, unha vida moi, moi activa dentro do campo republicano, do campo galeguista. Eu non sabía que San Luis fora o Cáceres. Há varios, estivo en varios. Por que? En 1918, estréase no Teatro Principal de Santiago o Fidalgo, inspirada na loita agraria contra os foros. O compromiso social non só aparece na súa obra literaria, senón tamén na súa participación política. Xesús San Luís pasará máis dunha dúcia de anos nas prisións de Cádiz, Burgos, Toledo, Lugo, baixo a lei da represión da masonería e do comunismo. O agrarismo é o eixe vertebrador da súa obra, especialmente da súa obra máis coñecida e da que foi publicada con maior éxito, non? Porque ten outras obras inéditas. O Fidalgo é unha obra que se habría que definila e enmarcala precisamente no movimento agrarista, non? É unha obra, para min, de feito, de símbolos, non? Para min actúa moito ese personaxe símbolo, non? Ese lelo, ao final, non deixa de ser un símbolo do labrego. O Fidalgo non deixa de ser un símbolo do poder. Igual que, por exemplo, nunha obra de Lorca, pois Bernarda Alba non é só Bernarda Alba nai, non? É un dictador, ao final, non? É fácil facer unha transferencia, non? De quen pode ser esa figura de poder. Eu penso que no Fidalgo, unha das claves de lectura para min que me achegou ou que me aportou esa, non sei se chamarlle madurez, non? Pero esa certa superación da adolescencia foi precisamente esta clave simbólica, non? Eu creo que gran valor da obra é precisamente ese simbolismo que encerra, non? Nos personaxes, que non son tanto mellor o personaxe en sí, que tamén, sino o que representa ese personaxe, non? Como Xaquín, que representa case un país, non? Porque Xaquín é case a figura de Galicia. Como poderei deixar esta casa? As miñas leiras, estas feitizadas veigas, como as deixarei dollar? Vivirei sin escoitar o queixume do pinal que nos fala a beira e o zoar da carballeira nas noites do vendaval. Eu vivirei sin oír do mel roduce a subío, sen que me role do río melancólico ruxir. Na nosa parroquia de Bugallido, no Concello de Ames, a tradición do teatro ven desde moitísimos anos atrás. Tivemos a sorte que no ano 71-72 chegou á parroquia un crego, don Antonio Santomil, que era un gran aficionado ao teatro, entre outras cousas, fixo unha coral tamén. Pero con respecto ao teatro, pois, como daquela a diversión era pouca, se quentaba o sol, xogabas ao fútbol, se chovía, íbanos a ensaiar unha obra de teatro que o crego se encargaba de xuntarnos. E daí empezou unha gran afición ao teatro, que anteriormente, moitos antepasados xa faleceron, xa fixeran obras grandes ali, incluso Fidalgo. Pero xa empezamos con moitas obras, sainetes, pequerrechos, que para ir metendo a xente máis animada, que non se aburrira tanto. Dos vellos non deben enamorarse, ata o recluta cantor, o enterro barato, meus pais, etc., etc., non? Ata que no ano 75, aproximadamente, pois
faláronnos de facer a obra do Fidalgo. Perdoe que me estendese tanto facendo memoria das miñas virtudes. Tiña que ser para deixar constancia da verdade dos feitos que fixaron e ao deambular da miña vida. De feitos, como estes son inherentes ao ser humano, xa comprendo que non podo estar exento deles. Na súa obra, e sobre todo no tótem, non? Da súa escritura, que é o Fidalgo, pois precisamente plantexaba as relacións de desigualdade que había, non? Entre os poderosos e a xente humilde, que él, ademais, como zapateiro poeta, que así se definía, pois intentaba defender os do seu estatus social, non? E ademais, en esa obra, que ademais está en poesía, é unha obra poética, pois claramente ten unha actitude moi anticaciquil, non? Lembro como anécdota nunha representación das primeiras, pois debeu ser a segunda ou a terceira, no Concello de Carballo, fomos alá, e había unha escena que moi longa, que era Xaquín e Pascuala, que se desenvolvía no escenario desde unha punta a outra prácticamente, non? Entón, daquela que non estaba tan levada, tan rematada como podía estar agora, poñemos un apuntador en unha esquina e outro na outra. Cando chegou un momento da escena de que a emoción invadía os actores ou as actrices, un que estaba apuntando en unha esquina, caíanlle as bagas no guión que estaba apuntando. Isto que quere dicir? Calquera é fácil de interpretálo. O Fidalgo emociona. O Fidalgo é algo moi persoal para os que emocionome agora mesmo. É algo moi especial para os que representen esta obra. Entón, eu penso que iso é un grandísimo mérito de San Luís, esa preocupación constante que el ten por instruirse e ese lamento que el ten por non ter estudado e ese valor que el fai tamén da cultura, non? Da cultura propia e ao mesmo tempo de conectar co povo, non? De como esta visión nada elitista, todo o contrario, non? De feito, tamén o protagonista, tamén Lelo, é un trasunto del nese sentido, non? Del e do seu irmán. Porque nalgúnha ocasión, en repetidas ocasións, se le expresa o pai, e o pai fala co Fidalgo, Xaquín fala co Fidalgo nunha ocasión, isto pasa porque aprendeu a ler, agora aprendeu a ler e miren que anda metido. E, paradoxicamente, se Xaquín, que de algún xeito é Galicia, non, tamén, Xaquín, ao final, acaba lle dando a razón. Ao final, quen acaba co cacique, quen acaba literalmente co cacique, é o propio pobo, é Xaquín, non? Que non liu, pero esa influencia do fillo acaba lle dando a razón, non? Inde que ao principio critica por ler, ao final acaba exercendo ese movimento agrarista, o que chegou en gran parte porque o seu fillo leu, se influiu das ideas do momento e se instruiu, porque non só o coñecemento está nos libros, por suposto, non? Ainda que ele o remarca moito e tamén non está, pero esa vontade de aprendizaxe constante e esa función didáctica, non? Ese feito de facer unha obra sobre o agrarismo tan ben trazada, cun argumento e uns personaxes tan verosímiles, tan insertos na terra e ao mesmo tempo que pretenden dar unha ensinanza, que a función é didáctica, absolutamente ten que ver con esta vontade de chegar ao pobo e de que o saber ha de ser popular, non? É imposible disociar a figura do autor da figura do político, activista, pensador bueno, loitador republicano, non? El, cando está en Santiago, está en todos os actos que hai de actividade solidaria, non? Solidaria en xeral e principalmente cada cultura galega, non? E obviamente que as súas clases populares, porque iso el fai moita referencia continuamente ao agrarismo, porque viviu na casa o seu irmán maior, que foi represaliado por esa defensa antiforal, non? E anticaciquil,
Hai que pensar que despois, que non vamos entrar en cuestións, digamos, estilísticas e incluso de contido da propia obra O Fidalgo, pero o seu objetivo fundamental era esa denuncia do caciquismo e desa situación que estaban vivindo os labregos, non? É verdad que ele tiña unha concepción, por outro lado, tamén dunha religiosidade popular, non? Ele sempre fai referencia, por exemplo, ao Cruceiro, non? O Cruceiro é un personaxe máis nas obras de... E prova deso, que na primeira edición, que é do escultor máis importante que deu Galicia no século XX, que é a Sorei, é o que lle fai a portada da primeira edición, non? E a segunda fai ni máis menos que Camilo Díaz, non? O pai de Díaz Pardo, non? Que son dous personaxes católicos, non? Pero moi, moi, moi galeguistas, non? Aí ten a súa influencia tamén en San Luis Romero. Pero ele nunca desfaleceu desa loita por unha Galicia autónoma, tanto é así que ele vai participar en todos os actos das Irmandades da Fala, vai participar en todos os actos que hai nos anos 20, incluso a onde o chamaron, do Seminario de Estudos Galegos, que é en 1923, non? En todo tipo de actividades que lle piden. E vai se involucrar moi, pero moi activamente, no Pacto de Lestrove, en 1930, que é o que depois vai dar lugar ao famoso Pacto de San Sebastián, cando van a defender a República. Que era unha persona moi tranquila, que era unha persona sociable, que lle gustaba, sobre todo, o interés dele era pois, culturizarse, non? Que era unha persona que lle gustaba moito estar na vanguardia, por así decirlo. Entón, ainda que de pequeno había ido pouco á escola, pois, sin embargo, ele estaba moi interesado en formarse, en culturizarse, digamos. Entra no Concello de Santiago xa no ano 31, co alcalde Pola aí, está aí tamén un personaxe importante que traballaba ali, que é Arturo Cuadrado, tamén moi, moi amigo dele, outro personaxe importante na cultura galega, e incluso, despois, máis tarde, cando é no 36, ele involúcrase. Houve un momento que iba a ser o candidato da Fronte Popular á Alcaldía de Santiago, non? Era un dos que se barallaba, non? Incluso ele mesmo ten comentado eso, que despois finalmente foi Ángel Casal, non? Que é un personaxe importante dentro da cultura galega, non? Despois ele tamén ten outras ponlas na súa ideoloxía. Ele era masón e cando despois ven o conflito no ano 36, que non o fusilan de Milagro ao principio de todo, meteno na cadea, metenlle multas, meteno na cadea, e anda por España adiante, por diversas cadeas, dende Cádiz, dende Burgos, non recordo ben se era Soria ou Ávila, depois incluso volve a Lugo, por varias, pero depois volvenlle a meter máis anos. Hai a lei de represión da masonería ou comunismo, e volvenlle a meter outra vez varios anos máis, non? Hasta que acaba saindo do cárcere en 1944, non? Xa unha persona maior, pero a súa muller e o seu fillo tamén lle meten unha multa, e está incluso na cadea 4 ou 5 días, a muller e o fillo, non? E pagando a multa, non? Neso, ele está xa nunha situación económica mala, a parte que está, digamos, represaliado, está marcado, xa non pode facer prácticamente ningún tipo de actividade. Esa censura, eu penso que condiciona absolutamente o descoñecemento que temos sobre a súa obra, sobre todo, insisto, cando a súa obra é indisociable do seu pensamento, que adoita ser en todos os autores, pero moito máis nun autor cuxa obra para el ten unha función social clarísima, é dicir, casi esa función didática ilustrada da literatura está aquí presente, non? Por moi influenciada que este digamos, pola poesía decimonónica ou neses inicios do regionalismo, está claro que é unha obra agrarista e que ele ten unha función didáctica, de alguna maneira, non? Percibo a moito, non? Parece casi esos autores ilustrados, non? Cuxa concepción da literatura é tamén didáctica. Entón, claro, se eu pretendo, ademais, concienciar ao pobo, o perigo de desaparición é maior, evidentemente, non? É un influencer agrarista, de alguna maneira. Tras a morte da súa muller, Manuela Iglesias, Xesús comeza a pasar longas tempadas na casa da súa filla Dolores no Concello de Touro. Segue escribindo, mas xa ninguén lle publica a súa obra. Deixa moitos libros inéditos. É
Eu creo que era moi boa persoa. Ti crees que Xesús San Luís era boa persoa? Eu creo que era moi lista, que escribiu moito. Eu tamén quero escribir, como a él. Non tes confianza moita en min, teño. Pois falar todo debes, que entre nós non ten por que haber sagredos. Ti para min, Pascuala, telos. Eu para ti, válame Deus. Nos 8 anos de casada, non che oín lelo un reproche. A súa obra de teatro, pois, ten aínda hoxendía bastante de actualidade que nos axudan a explicar aquel contexto galego de finais do 19 e comezo dos anos 20, e a súa obra poética ten moitísimo interés, non? Valor da obriña? Non. Simpatía o viciño modesto que acertou a plasmar nela as ansias da nosa terra. Santiago e parte da Galiza estaban intrigadas perante do barullo que traía a prensa por ver o desenlace da obra dun zapateiro. Eu creo que todo o que sea cultura se debe de transmitir, que despois cada un lle guste ou non lle guste, bueno, as súas obras ou non lle guste, pero eu creo que se debe de transmitir todo o que sea cultura. Pois cada un lle gusta, non lle gusta, ou acepta, non acepta, pero a transmisión así debe de ser, non? Para min, obligatoria. San Luís é unha figura que cómpre e urxe recuperar, non? Tanto pola, como viña dicindo, non? Pola súa vertente política de acción inmediata na sociedade, como polo seu legado literario, que non é extenso, pero sí moi interesante. Sobre todo porque tamén retrata unha época, non? Eu penso que o Fidalgo, de algún xeito, é unha fotografía dese agrarismo e, por suposto, de Bergantiños, non? Desde a raíz somos universais. O traballo das mulleres é un traballo enfolicado. Nunca se ve aliñado. Xurcho por esta cruz. Aínda hai homes como o meu, cheo de andar de vixiare, que cando me queixo eu déceme. O traballo teu vai co vento e ben co aire. Alguns homes bo formento. Leve do estaque escachela. Adiós. Adiós, Carmela. Xesús, para elevar esas vivencias ao papel e escribir todo isto, hai que ser un home que sin preparación, moi preparado. Hai que buscarlle todos os secretos que podera ter cada vivencia que tiña e sacalos á luz e escribilos no papel. Xesús, que Diolo teña na gloria, e nos acordaremos del. Eu, por menos, polos siglos dos siglos. O legado de Xesús San Luís ten as súas raíces en Carballo, mas as polas chegan xa a todo o noso país.